Con motivo do 20 aniversario do desastre do Prestige nas costas galegas, o CEIP de Mosteiro realizou unha campaña durante o primeiro trimestre para que os máis pequenos coñecesen o acontecido e, a súa vez, homenaxear aos voluntarios que loitaron contra o chapapote. Por motivo do tempo, unha actividade tivo que aprazarse para este luns, unha cadea humana composta por toda a comunidade educativa do centro. Nesta actividade tamén participaron membros do goberno local. Desplazámonos a unha zona do pobo para facer unha cadea humana que medía 243,5 metros, exactamente a eslora do Prestige, e fixemos a nosa cadea para recordar o 20 aniversario da cadea humana que se fixo entre Laxe e Muxía o 22 de xaneiro de 2002 con 50.000 estudantes. Foron moitas as actividades que realizaron dende o colexio para conmemorar os 20 anos do desastre medioambiental. Antes da cadea humana, os escolares gozaron coa visualización do documental 20 anos de dignidade. Pero durante o primeiro trimestre tamén realizaron outras actividades de documentación, charlas e exposicións. Durante unha semana, pois os titulares que saían cada día, como ao principio pois non era nada, que bueno, que se o barco iba para arriba, que se o barco iba para baixo, que se os portugueses non lle deixaban pasar. Entonces cada día íbamos poñendo as noticias do que iban dicindo os políticos e con observación sobre esas noticias. O obxectivo da actividade é que os máis pequenos coñezan a historia das nosas costas e teñan conciencia da importancia de mudar o sistema enerxético. Estamos traballando nas aulas o tema da emerxencia climática, das enerxías renovables, das formas de produción e de consumo, e bueno, pues eso, digamos que van modificándose moi lentamente e iso é o traballo que facemos con eles. Ao mesmo tempo que coñezan un momento que foi realmente un momento histórico, non? Tanto a nivel ambiental como a nivel social e educativo, non? A pesar de que os mozos e mozas aínda non naceran cando aconteceu, a súa implicación foi moi grande. E a verdade que sí que se motivaron e lles parecía tremendo, e como, sobre todo, ver as aves mariñas todas como estaban cheas de petróleo, como estaba todo a costa. E despois tamén traballamos o que era a solidariedade, a cooperación, como se volcaba todo o mundo en axudar, e iso, bueno, tamén a protesta, a manifestación, de como hai que facer as cousas cando é preciso. As accións fora do centro rematan coa cadea humana, pero as tarefas de documentación e concienciación continuarán nas aulas.